publicado en Venezuela, foi a primeira cultura, e ele transcribe casi 500 toques, me parece, da Amazonia, chamas así, Sin vaguear en San Benito, e o tedes aquí, o tedes unha biblioteca hasta o 13 de maio, calquera pode ir aquí e consultar. Tamén ten un CD de audio no que se pode escutar estes toques.